Por terceiro ano consecutivo, as principais entidades sociais que traballan con persoas con discapacidade en Pontevedra celebraron de maneira conxunta o Día Internacional dedicado ao colectivo. Principalmente falan de dar visibilidade ao que é a discapacidade, porque se non o vemos non somos conscientes da cantidade de poboación que sufre ou padece ou ten que loitar contra unha vida, digamos, en modo difícil. Por iso nos reunimos hoxe aquí. Aparte contamos tamén con algunha asociación máis como Xoan 23 e algúns coles que se sumaron á xornada, co cal estamos moi contentos. Ca lectura dun manifesto fixeron públicas as súas principais reivindicacións, que son a eliminación de barreiras e discriminacións e a igualdade de oportunidades. A verdade é que é superimportante que haya actos como este en Pontevedra, onde as distintas asociacións, a pesar de ter distintas discapacidades e ben diferentes entre elas, podan unirse un día para pedir o mesmo. As reivindicacións son todo un clásico, falan de integración, falan de que non se os trate como nenos, falan do seu dereito a decidir. Piden ante todo que se vexa a discapacidade dende a normalidade. Si teño que decir que en discapacidade non podemos falar de todos, porque todos son moi diferentes. Hai chicos os que lle gustan pois que lles atendan un pouquiño máis ou lles axuden, e outros que prefiren reforzar a súa autonomía. O principal é que a sociedade ten que aprender a velo con unha mirada limpia, e decir, el ten unha discapacidade como a podía ter eu, pero é unha persona como son eu, que a veces se cabrea, que a veces está contento, que quere o que quere e que é tamén un adulto. Entón, nese sentido, o único que necesitamos é aprender a ver a discapacidade como é, algo normal. Reivindicación que vai dirixida tanto ás institucións como á sociedade en xeral. A poboación sea moito máis consciente de que estamos aquí, empecen a decir, estes son os chavales de tal, empecen a pensar como de adaptadas están as súas cidades, que poden facer eles polos demais, así que en ambos aspectos vamos avanzando. No tema institucional hai anos mellores e anos peores, pero no tema social vámonos pouquiño a pouco cara a unha plena integración, que é o que queremos. A iniciativa desenvolveuse de maneira simultánea na Coruña, Santiago de Compostela, Pontevedra e Vigo. En total, en toda Galicia, saíron á rúa 50 asociacións que representan unha base social de máis de 22.000 persoas, incluindo persoas con discapacidade, familias, profesionais, socios e voluntariado.